chamo Anxo, acabei de estudar este ano, un mestrado, e agora encontro-me nunha situación de acabo de estudar e non hai posibilidade de encontrar un traballo máis que destos traballiños non precarios de un mes, unha semana, época de Navidade e así, non encontro traballo do meu, digamos, só que acabo de traballar. Bueno, pois eu son unha muller xubilada, bueno, a miña situación agora máis ou menos é normal, cobro unha xubilación baixa, non é que teña a cargo a ninguén, pero cuido de dúas netas, porque o fillo e a nora agora traballan. E, bueno, non estou mal, pero, bueno, debía ter unha mellor pensión para estar un pouquiño mellor. Son Adrián, teño 26 anos, levo 3 anos traballando en investigación sanitaria. O problema principal que atopo no día a día é o medo a perder o meu traballo, a precariedade laboral que está sumida ao mundo da investigación e, ademais, agora preséntaseme a situación de marchar ou quedarme aquí nesta segunda opción. Non se presenta como unha posibilidade real, xa que é actualmente imposible no mundo da investigación acadar unha estabilidade laboral real. Por tanto, probablemente teña que marchar ao estranxeiro uns cantos anos para acadar un bon currículo e acadar a posición de investigador consolidado. A isto, os medios máis o sistema chama de mobilidade, pero realmente é un suicidio porque as posibilidades reais de retornar son prácticamente nulas. O Manolo, son xubilado da Agraria, pois os problemas son moitos porque cunha pensión de 600 e poucos euros pois non chegan para sustituir, para sobrevivir. Entón, dependes do outro. Cada mes que pasa vas perdendo patrimonio, porque as pensións da Agraria, por encima vivo no rural, e non hai medios de comunicación para te desplazar, tens que ter coche sempre, ou chamar un taxi, entón é un problema xa baixas ali. Amontóns todos os xubilados e non temos o problema, se un día temos que ir para unha residencia, as públicas non as hai e as privadas o noso pensión non chega para iso. Chamo Manuel, teño 27 anos, son investigador predoctoral na USC e o meu problema é que sei prácticamente que non vou poder continuar investigando no meu futuro, xa que en principio o que non me gustaría sería nin emigrar, nin ter que continuar diferentes traballos precarios e difíciles de conseguir.